Galicia é rica en costas, illas e illotes onde habita o corvo mariño cristado. Fala Procórax Aristoteles. Os cantís inaccesibles, moi castigados polo mar, especialmente durante os temporais, son os mellores lugares para o asentamento das colonias desta especie. O corvo mariño cristado comparte o seu hábitat con outras especies, como a gaivota clara. E atopa o seu alimento mergullándose perseguindo os peixes que localiza despois dunha rápida acomodación dos ollos por baixo da auga. Para lles facilitar o mergullo, os corvos mariños teñen un esqueleto con menos buratos nos ollos. Nestes e noutros cantís, cada primavera estas aves, o abeiro de rochas e furnas, chocan os seus ovos durante un mes. Os pitos nacen sen plumaxe. Cando teñan o pé de 2 meses, xa serán quen de voar. Pasado este tempo, os corvos mariños cristados alternan a súa actividade pesqueira un bo tempo de repouso nas rochas, xa que a plumaxe humedéceselles con facilidade en contacto coa auga e vense na obriga de volver ao seco despois de cada mergullo. Os pitos, que xa son quen de nadar e voar, solicitan insistentemente alimento aos seus proxenitores. Estes deixan de escoller o peixe da súa gorxa, pero as crías nunca parecen quedar panas da boca. O coidado das plumas é moi importante para esta especie. Pouco a pouco as crías vanse independizando á forza, pero ata cada o segundo ano non chegarán a ter a plumaxe dos adultos. E con este batel das as, regular e amplo, rematamos este achegamento ao corvo mariño cristado, Phalacrocorax aristotelis.